recitar o poema escribió o poeta Lois Pereiro que se llama Qué Galicia. Van facelo Marcela Fernández Señor e Norberto Lema Regini. Adelante. Auga, aire, a amnesia do vencido, a atracción do abismo, a árbore xunta a árbore e a alegría do espazo circundante, a alma e o Atlántico e o cantil, o corpo da súa chamada cruz. B. Barroco. Beleza usual feita materia en pedra no bordo do bosque omnipresente. C. Calma, castelao, curros, cunqueiro, cultura, celebración e culpa, unha conciencia céltica do cosmos. D. Difícil definir esa dor, dobregar o destino, conseguir que o desello nos siga sendo útil. Diluvia. E. Espiral no espazo esférico, emigración, estímulo do noso exilio interior que nos leva polo leste cara a Europa, polo mar, cara ao éxito e cara á enfermidade, e sempre cara ao eterno extrañamento do espírito. F. Fogo de fogar, fantasía, fábricas, febre e formas do futuro, figuras do pasado, o fenómeno atmosférico da felicidade e todas as festas do mañá. G. Gráficas do granito, auga e silencio, onde transborda a alma de Cultura, o xemir das gaitas e no carácter ese amable presenza da grasa. H. Historia, herbicida o esquecemento, a humidade, o horror vacui que a humildade impídenos converter a historia en heroísmo, nosa herdade adestrada na fuxida ou a sabedoría das feridas velhas por nosas propias mans suamente vencido. E, ironía, arte de converter o inferno nun conto de inverno. Iota, son oriental, rotundidade sureña. K, kilovatios por terra mergullar. L, loito, manchas na paisaxe, bolas negras sobre o tapete verde. M, lega mortos e misterio da música, pero o miño vais elevando ese misterio ao mar. N, norte, noite, néboa, negro, materia poética nacional. Eñe, en, len, eñe. O, oeste. Galicia tiende e obedece a chamada do oeste. Ramón Otero Pedrayo. Tantos séculos de ofensas e de esquecemento crean anticorpos no organismo dun pobo. Esa continua ofensa da historia gerará no orgullo deste pobo aprazible o destructivo oxígeno do odio a opresión do fracaso e da culpa. P. Poesía, patria, paixón, perigo do extinción, perdidos en nosa propia pureza da necesidade de ser un pobo. A nosa indiferenza alimentará o proceso de autoexenocidio que vivimos. Paisaxes dispersas aliñados entre os perfils do pasado, coa presenza dunha vexetal sensación de eternidade. Paixón e pós-spanks, reflexos pós-modernos e altas horas nos diques urbans da noite. Que? Química da dor, quinta esencia do medo. Aí pegado a min, Henry. Ere, río, o rumor da vida, a relixión das augas, as risas xorden sempre onde rina a caima, na quietud profunda de quen coñece o risco e domina-o. Rural, corre sangre rural por estas veas, e se algunha vez razono con resistencia, recoñécese o galego na terra, na lenta vitalidade do árbore, na invencible resignación da erva. Ese, o son dos saidade e do silencio,
pasar valles, sarcasmo, dos sueños, dos presentes. De accidente, atracción, polo. Fósil. Dominio en nuestro sangre. Fósil a su sombra. Serenos y sombríos. Finalmente trascende hoy. Sorriso a su. Tebra. E o tempo. E o trastorno a sus tebras. A tradición, una triste ternura. A terra e o principio e todo existe nela e para ela. Utopía. Compaginar o desello e a necesidade dos nosos sonhos. V. Vacas en vales mollados. E a ferra vontade dos vellos encadeados a terra. O vicio do seu fatalismo escéptico. Verde. Verde e máis verde sobre outros verdes. E por detrás, verde. W. Whisky. Noite urbana. Galicia é wagneriana. Ou, e máis ben un Wolfgang Amadeus enfermo de paisaxe. Soñando con Sibelius. Xe. 25 de xullo. Ie. E. Zeta. Fin. Continuamos lendo unos textos de Castelao que Marcela, que ya acompañó unos poemas, es una gran actriz argentina galega, con ella íbamos a compartir textos de Castelao. ¿Quieres comentar? Como quieras. Comenta. Ningún idioma alleo, por ilustre que sexa, poderá expresar en nome donoso os íntimos sentimientos, as fondas dos e as perdurables estranzas do povo galego. Se aínda somos diferentes e capaces de asistir, non é máis que por obra e gracia do idioma. E diríades máis. Prohibíchedes o galego nas escolas para producir no escrito dos nosos rapaces un complexo de inferioridade, facéndoles creer que falar galego era falar mal e que falar castelán era falar ben. Expulsáchedes o galego das eirexas, facendo que os representantes de Cristo explicaran o evanxeo no idioma oficial, que o povo non falaba ni comprendía ben. Refugáchedes o galego ante os tribunais de xustiza e chegáchedes a castelanizar bárbaramente as toponimias galegas. E de que vos valeu? Porque despois de máis de 4 séculos de política asimilista, exercida con toda a riqueza de astucias e violencias, o noso idioma está vivo. Sodes, pois, uns imperialistas fracasados. Por outra banda, consideramos como os actos bárbaros os atentados á vida dos idiomas. Que diríamos se o Estado mandase derrubar o pórtico da gloria? Pois eu digo que o noso idioma é unha obra de arte 1000 veces superior á obra do mestre Mateus. Creuna o xeño e inviolable do noso povo. Elabrouna o amor, e door e a ledicia de moitísimas xeracións. Unha lingua é máis que unha obra de arte, é matriz inagotable de obras de arte. Se Galiza non reclamase a oficialidade do seu idioma e o dereito a usalo como lingua vehicular do enseño, podería presumir de capacitación política para regir a súa vida? Porque a conciencia de propia personalidade e os anseios de salvar a imponderable riqueza do seu espírito son a garantía moral que Galiza ofrece para merecer a liberdade. Con que dereito se nos obriga a deprender a lingua de Castela e non se obriga aos castelán a deprender a nosa? Con que dereito se prescinde do idioma galego nas escolas de Galicia
para que os galegos non se apaguen a leelo e non seipan escribilo. O que nos preocupa e indina é que o galego sexa un idioma proscrito das escolas primarias de Galiza. O día que houvese unha lingua universal, os galeguistas serían os primeiros en decir que nas escolas, ademais de enseñar o galego, se enseñase tamén esa lingua. E que pasa é que o Estado, o que quixera, que xa se dixo, era que abandonásemos a nosa lingua e que non aprendésemos ninguna máis que o castelán. Por intuición de raza dominante, saben moi ben cal é a eficacia do idioma. En esta cuestión, entre xamais transixe. Para eles, en Espeña, non hai máis idioma que o castelán. Os outros son maneiras lamentables, descorteses, curdas, degeneradas de falar. E imponse a súa eliminación como los perros e o lume. Eles detrás do mostrador escoitan. Enténdelo galego, ateo fala. É un elemento para o axuste, pero non poden concederle rango de idioma. Os galegos que se formaron nesta escola castelanizáronse fortemente e a semelhanza dos seus xefes prohibiron aos filhos que falaran en galego, que era así como un pasado vergoñento, un antecedente lamentável e denigrante. Galiza ten unha lingua propia, criada no berce de outra anterior, probablemente céltica, que é filla do latín, irmán maior do castelán, e nai do mal chamado portugués, en cuya lingua se produxo en dos movimentos líricos máis antigos e admirábeis de Europa. E se a lingua non fose un distintivo nacional, por que non respeta fronteiras e vemos que unha mesma lingua pode servir de linguaxe a diversas nacións? Xusto será recoñecer que polo menos o idioma galego, hoxe falado en varias partes do mundo, é natural de Galiza, porque alí naceu e alí se criou e fixou literalmente. Porque o noso deber está en armar ao povo dunha instrución primaria, profesional e técnica, que lle permita ser diño en todas partes, e en todas partes atopar as ventaxas que se ofrecen a un inglés, a un alemán. Ou é que na emigración resulta superior un castelán a un galego por falar unha lingua máis extensa. A superioridade non está no idioma que se fala, está no que se sabe, no que se di e no que se fai. Castelao. Pensamos que a Sonda Gaita podemos aprovechar para...